remata unha semana na que os servicios contra lumes da Xunta de Galicia fracasaron estropitosamente. Unhos servicios nos que a propia conselleira decía que estaban máis preparados que nunca e realmente pois foi un fracaso estrepitoso. Como pode ser que uns poucos incendios deviran nunha catástrofe ambiental, nunha catástrofe económica, nunha catástrofe social como a que estamos a padecer nestas comarcas? Como pode ser, señor Rueda? Como pode ser que non estuveran os servicios preparados ante este peligro que tiñamos con estas temperaturas e con este clima que temos este ano e tamén pola biomasa forestal que existía nos nosos montes? Dende logo, isto é unha cuestión que teñen que dar resposta, é unha cuestión que teñen que dar resposta. Por desgraza, esta semana negra non rematou, por desgraza sigue porque realmente as temperaturas siguen altas e os rescoldos volven a comenzar a arder e, dende logo, pois, sigue habendo unha situación crítica en todas estas comarcas que empezan desde Valdeorras a Monterrey. Dende logo, a Xunta de Galiza ten unha responsabilidade porque realmente é a que ten que resolver e ten que actuar nos incendios forestais e, dende logo, non pode deixar abandonados todas estas comarcas.